Pouso, montamos o negocio entre uns socios e meixeu para incrementar un pouco o que é a fomentar o consumo de energías renovables e darlle un pouco de salida a este tipo de produtos que por aquí pola zona pois está un pouquiño desatendido a demanda. Unha tienda na que vendemos toda clase de equipos dedicados a fomentar as energías renovables. Temos estufas de pellet, estufas de leña, placas solares, tanto fotovoltaicas como térmicas. Temos iluminación de LED, griferías de aforro enerxético. Varios socios, entonces levamos tanto o que é venta como instalación e mantenimiento dos equipos. Dispoñemos de un servicio de asesoramiento técnico por parte dun ingeniero e temos unha persona aquí na tienda moi cualificada para o que é a venta e información destes equipos.